Pontevedra será o escenario da segunda carreira Ponle Freno. A cita naceu en Madrid no ano 2008 da man do grupo Atresmedia para concienciar da seguridade viaria. Dende hai 2 anos percorre diferentes zonas de todo o estado. ¿Por qué Pontevedra? Porque consideramos que es, dentro de la zona norte, un sitio perfecto para lo que estamos queriendo simbolizar, ¿no? Es una ciudad modelo, como explicaba el alcalde, a nivel de educación vial, y la verdad es que nos hemos encontrado todo tipo de facilidades por su parte para realizar una carrera que sobre todo sea buena para los participantes. Estamos desenvolvendo un modelo donde unha das cuestións fundamentales é tamén a siniestralidade vial e a reducción e a utilización da cidade como un espacio de convivencia e, polo tanto, seguro tamén. E, polo tanto, eu creo que hai unha certa simbiosis entre esta campaña e a nosa actividade e, polo tanto, o que estamos é sumando esforzos. A cita celebrarase o 1 de xullo saíndo da Praza de España ás 9:30 da noite. O percorrido será maioritariamente urbano, buscando que participe o maior número de corredores. No es una carrera para competir, no es una carrera para profesionales del running, es una carrera para intentar involucrar a la mayor parte de la población y que sea fácil de participar. Y como os decía, el recorrido es muy urbano, muy llanito y es muy cómodo. As inscripcións estarán abertas ata o 28 de xuño a escoller entre dúas modalidades: 5 euros para os que opten polo percorrido de 5 quilómetros e 10 para os que se animen co trazado de 10. O recadado destinarase íntegro á Asociación Pedaladas para seguir adiante co seu programa Ao Insti en Bici. Dar una educación vial que creemos que es una asignatura que falta, una asignatura obligatoria además, en los institutos, para intentar un poco que los jóvenes, porque los institutos ya no son niños, son jóvenes, usen la bicicleta como medio de transporte, como movilidad alternativa. A proba vén substituír a Ponte Noite 5+5 no circuito de carreiras populares de Pontevedra, sendo a quinta puntuable.